A obra de Audrius Stonis, nome destacado do último cinema lituano, poderá verse por primeira vez nas pantallas galegas en Playdoc TV. O ciclo que o Festival Internacional de Documentais de Tui lle dedicou en 2009, aterra agora na plataforma de vídeo baixo demanda de R, con seis títulos representativos do director. O seu cinema caracterízase por unha actitude introspectiva e certo escepticismo na linguaxe. Cun estilo abstracto e surrealista, Stonis é quen de combinar elementos dun xeito aparentemente irracional para construir metáforas da sociedade que o rodea. Ollos de vaca, ollos de cegos, profundidades mariñas, a inocencia de infancia, paisaxes de menceres, brétemas románticas, son as hipnóticas imaxes dunha poética que lle valeu o seu autor grandes recoñecementos. Premiado en festivais de Francia, Alemanha e Estados Unidos, homenaxeado no festival Playdoc, podes ver agora o seu cinema en Playdoc TV. Suscríbete no servizo de vídeo baixo demanda de R.